Venderon os bois, venderon as vacas, o pote do caldo e a manta da cama. Venderon o carro e as leiras que tiña. Deixaron o soio coa roupa vestida. María, eu son mozo, pedirnome dado. Eu vou polo mundo para ver de ganar. Galicia está a prove e a Habana me vou. Adiós, adiós prendas do meu corazón. Este vaise e aquel vaise, e todos, todos se van. Galicia, sin homes quedas que te poidan traballar. Tes, en cambio, orfos e orfas e campos de soledad. E nais que non teñen fillos e fillos que non ten pais. E tes corazóns que sufren longas ausencias mortais. Viudas de vivos e mortos que ninguén consolará.